A partir de xaneiro de 2026, máis de 9 millóns de pensionistas verán un aumento do 2,7% nas súas prestacións. A pesar da subida, moitos non consideran que sexa suficiente para facer fronte ao alto custo de vida. A nova revalorización das pensións traerá consigo un aumento de 40 euros na pensión media de xubilación e de 25 euros na pensión media de viudez. A partir de xaneiro, os pensionistas empezarán a ver os seus ingresos incrementados, pero para moitos a subida non resulta suficiente para facer fronte á inflación e ao elevado custo de vida. Mira, cuando suben un 2%, un 2,7%, van a subir un 2,10%, después el resto todo. A ver, no nos cubre para nada. ¿De qué vale que nos suban 4 euros en el sueldo y si después nos van a subir 100 euros en el todo? No nos sirve de nada. Al contrario, nos van a machacar. Un 2,7, pero a ver o que sube o coste da vida. É a luz que vai a subir para o ano que ven, según están dicindo. Entón, se ese 2, tal, ao mellor non chega para pagar o que sube o coste da vida. Que te suben? Que te suben? Nada. Concho por outro lado. Como suficiente, nunca é suficiente, pero bueno, hai que conformarse co que dan, pero nunca é suficiente. A subida do 2,7% ven determinada polo IPC do mes de novembro, cunha inflación do 3%. O obxectivo é garantir que os pensionistas non perdan poder adquisitivo, pero a realidade é que moitos consideran que a diferencia entre a revalorización e o incremento do custo de vida é cada vez máis evidente. A inquedanza entre os pensionistas é cada vez maior, xa que a pensión media, aínda coa subida, non supera os 1.500 euros ao mes, unha cantidade que en moitas ocasións resulta insuficiente para cubrir as necesidades básicas. Con isto, a frustración faise latente. Tenemos que estar cobrando 4 veces más por el sistema de pensiones que tenemos y el nivel de vida. Esto no coincide, no coincide para nada, además. Y yo no lo digo yo, no, lo decimos todos. Si vas a los supermercados ya te das cuenta de lo que hay. Diños dali que non nos chega a pensión, que nos sube todo canto hai, e a pensión chega a medias. Sube algo a pensión todos os anos, pero sube máis o coste da vida, o doble. Entonces queda a pensión é pouco sempre. A pensión que suben cada mes, a mí me están pagando 1.199 euros. Non chegan para nada. Sabes que están os precios, para a cesta da compra, butano, luz, todo. Ademais, a subida tamén se aplicará ás pensións non contributivas e asistenciais, que se prevé aumenten por riba do 2,7% para evitar que os pensionistas caian no limiar da pobreza. Para as pensións máximas tamén se aplicará a revalorización do 2,7%, o que significa que a pensión máxima aumentará até os 3.360 euros ao mes, pero estas pensións son accesibles só para unha minoría. Paguei 407 euros de contribución. Que como? Que como durante o mes? A ver, miña reina, que como? Sei que hai xente que cobra unha pensión altísima, de 2.000 ou 3.000 euros, e ese sí que seguramente lle chega, pero eu non cobro isto. Moi baixa. Tiñan que levantar un pouquiño, que non nos chega nada, a verdad. A pesar das dificultades, os pensionistas non perden a esperanza de que futuras reformas do sistema permitan mellorar a súa situación económica. O 2026 comezará con esta pequena suba, pero a incerteza segue sendo a tónica para moitos.